Enchufismo no Concello, aprobación de postos de traballo sen a aprobación dos sindicatos, tramitacións urxentes de maneira inxustificada. Correcto. Parece que moito non mudaron as cousas despois de tantos anos. Hoxe imos repasar a aprobación e as deficiencias da RPT aprobada recentemente polo Concello. Por un lado, que é a RPT? Pois son as siglas de Relación de Postos de Traballo. Un instrumento técnico que recolle que postos hai na administración, neste caso local, para o seu correcto funcionamento. Por outra banda, esta modificación serviu, como ben comentamos neste vídeo, para enchufar o cuñado de Navacastro nun posto máis cómodo dentro do Concello. Ademais deste evidente enchufismo que votamos en cara ao goberno. Primeiro, que non convocase unha comisión de seguimento para esta modificación da RPT. Precisamente era o Partido Popular na anterior legislatura que dende a oposición reclamaba que se convocase esta comisión cada vez que houbese unha modificación. Mais agora dende o goberno ignoran todas as ferramentas democráticas e consultivas que temos nas nosas mans. Unha completa hipocresía. Segundo, botámoslle en cara non contar cos sindicatos á hora de aprobar esta modificación da RPT. Por exemplo, á Mesa Xeral de Negociación desta modificación non se levaron as reivindicacións que os sindicatos levaban tempo facendo sobre a relación de postos de traballo. Deste xeito, a proposta resultou na seguinte votación na mesa. De 21 persoas que conformaban a mesa, só 3 votos a favor, das cales unha delas era do propio goberno. Con isto, contemplamos unha vez máis a tendencia autoritaria de ignorar as demandas colectivas dos traballadores que presentan os sindicatos. Por último, esta modificación foi tramitada de maneira urxente en vez de seguir todas as canles habituais. Quizáis de maneira intencionada, para entorpecer ou obstaculizar outras propostas. Xa nos dixeron unha vez que presentábamos moitas cousas. Quizáis está relacionado. E vos, que opinades destas modificacións tan oportunas? Deixade polos comentarios.